Boa tarde. En nome do Centro de Investigacións Feministas e de Estudos de Xénero que teño a honra de dirixir, quero darvos as boas vindas e agradecer o voso interese e a vosa implicación nesta actividade, a serie de palestras intitulada Cuiremos Estudos Cuir. Estamos realmente felices de que cuase 200 persoas vos sentísedes o suficientemente interpeladas como para decidirdes pasar dous meses ás prezadas tardes das sextas partillando longas sesións académicas. Há un ano e meio que o CIFEX emprendeu un camiño de expansón mudando a equipa no Consello de Dirección e dando entrada a novas integrantes. Nese momento solicitamos un convenio coa Deputación da Coruña para que subvencionase algúnas accións, entre elas esta que hoxe nos reúne. O noso objetivo de fundo era por en andamento un mestrado propio en estudos queer, ligado á reclamación de que a USC se ocupe de fomentar o respeito á diversidade para elaborarmos ese proxecto futuro, solicitamos as intervenzois de 12 persoas externas ao CIFEX que tiveron a xenerosidade de aliarse con nosco para ir camiñando. A nosa gratidón con elas, hoxe representadas nesta mesa por Lucas Platero, é imensa. Quero tamén lanzar nesta inauguración unha alerta para camiñantes. Queremos, obviamente, estudar as múltiplas identidades agrupadas nese acrónimo conflituoso do L, T, B I Q plus. Espazo ateigado de diversidade interna e apenas coeso por un par de ingredientes inquietantes: invisibilidade histórica e vulnerabilidade social. Teremos, por tanto, que revisar os métodos e procedimentos de investigación surgidos nos estudos queer, entendendo esta etiqueta nun sentido amplo, porque como diz Judith Butler, a final apenas se trata de facer da nosa existencia un relato intelixible. Pretendemos analizar como se elaboran as categorías de xénero, como se transforman e como se destruen. Mas querería acrescentar aínda unha questón probablemente menos esperável. Non estamos aquí, non só, na procura de un espazo no coñecimento para o queer, para o desviado. Estamos tamén para problematizar a neutralidade e a indiferenza. Nese sentido, as palestras, como eventual mestrado, deberían captar a atención de persoas cis que de partida se senten alleias o colectivo LGBT. O interesante é ese cruce de forzas centrífugas, o dentro e o fora, a negociar o como colocar no centro a grande fenda do xénero, esa ferida. Por iso é fulcral darmos a coñecer as achegas intelectuais do movimento e subliñar a súa capacidade para complementar contestar ou criticar os marcos disciplinares das ciencias e das artes. Non é menos urgente insistir en que a creación de identidades definidas e estereotipadas fai parte de un proxecto de poder, do mesmo poder imbricado na destruición do planeta e dos seres non humanos que o habitan, no sometimento colonial e racial, na opresión de clase ou na venda despiedada dos aspectos máis libres da existencia en beneficio do capitalismo. Disforia mundi, prexiado dixit. Amén. A ideia é tendermos pontes entre os círculos científicos, académicos, filosóficos, artísticos e os activismos en materia de xénero para nos pormos o servizo da sociedade, dado que o ciclo vai dirixido a públicos diversos que terán tamén moito que nos ofrecer. O CIFEX, aproveito para o dicer neste espazo, leva un ano a fomentar o encontro entre as súas investigadoras e a sociedade a través dos cafés do CIFEX. Encontrámonos na Faculdade de Filosofía as primeiras cuartas de cada mes porque acreditamos no que se chama ciencia cidadá. Un dos riscos que temos na investigación é o de deixarnos fagocitar polos ritmos académicos e esquecer o furor das rúas, ese lugar dorido e ás veces desesperanzado onde se fragua o máis íntimo do noso coñecimento, a propia experiencia. No CIFEX non queremos cair no en si mesmo momento, mas investigar con vosco, coa vosa axuda e a vosa inspirazón. O meu agradecimento pessoal vai dirixido hoxe a Lucas Platero, a quen coñecí xa hai anos, sendo partícipes do tribunal que xulgaba a tese de unha palestrante de outro día, Esther Mayoco Ortega. Tudo felizmente está relacionado. E tamén o meu agradecimento tamén, digo, vai dirixido a Elena Miguel Escarballeira, que nos acompañará na segunda parte en comunicación online serán as compañeiras Enrique La Torre do Departamento de Lóxica e Filosofía da Ciencia e Guadalupe Jiménez de Antropología Social as encarregadas de facer as oportunas a Así, a través das doce palestras do programa podereis coñecer as convidadas, mas tamén a moitas das integrantes do CIFEX. Somos un conxunto de especialistas en campos variados da educación a economía, da física aplicada a literatura inglesa, do direito á inteligencia artificial, só por mencionar algúns casos. Sermos cífex significa estarmos interesadas por moitas dificultades que se apresentaren en exercermos como feministas no mundo académico e en estudar o impacto do xénero nas nosas disciplinas. Ser Mostifex implicou un enorme traballo organizativo durante estes meses que quero agradecer ao conxunto das compañeiras e á oficina de xénero quer dicer a Marta Pérez Pereiro e a Esther Varela que moito nos axudaran para que o barullo burocrático en que nos mergullamos eh, non nos absorbese. Agradezo tamén a esta miña faculdade de filoloxía que nos acolla e especialmente ás compañeiras Eva Guayo, Irene Visos e Pablo Soto que estarán prontas a cualquier hora e para cualquier cometido. Poderéis recoñecelas entre o público pola tarxeta que as identifica como organización e poderedes dirirvos a elas, así como a min, para cualquier problema que tiverdes. verdes e, obviamente, o entrardes e sairdes para podermos acreditar máis tarde a vosa presenza. Acabo con unha anedota. Eu fui falando unha por unha con cada palestrante e, unha vez que tivemos as confirmacións definitivas, partillei con todas o programa sobre o que nos vamos debruzar agora. Nese momento, Beatriz Suárez Briones, que estará connosco outra semana, respondeu a todas con unha mensaxe rotunda. Estou a escuitar como tremen os alicerces da USC. Eu tamén os estou a escuitar con esa pequena troula que me permitiredes porque os estudos queer son, por definición, desavergoñados e gamberros fican inauguradas estas palestras. Oxalá os itais na casa. Obrigada.